miña explotación é unha explotación ecolóxico dende o 2008, viña de intensivo, pero houve un momento en que decidín que o intensivo que non era para min, que non era a miña maneira de pensar do manejo dos animales, entón paseime a ecolóxico. Foime fácil porque realmente levaba un manexo que tiña as vacas en pastoreo, é dicir, non tuven que cambiar demasiadas cousas. A explotación é unha explotación de 50 animais en total, muxo entre 25 e 30 vacas, e parte do leite vai para a transformación para o queixo e parte vendémoslo á Casa Grande de Xanceda. Respecto á queixería, nos estábamos convencidos de que o valor engadido estaba na transformación. Digamos que somos máis donos do noso, poñemos noso o precio na transformación. O feito de ser muller condiciónate en canto que, por tradición, se hai un home e unha muller na explotación, tradicionalmente, pois, a explotación enténdese que queda en mans do home e a muller pois, que busca outro traballo, outro tipo de traballo. A min condicionoume en canto que eu nadie me enseñara como a andar ca maquinaria, tuve que aprender de novo a andar con toda a maquinaria, cando no caso, por exemplo, de meu irmão xa, digamos que desde novo, pois, anduvo ca maquinaria. Condiciónate en ese sentido, despois condiciónate no sentido de que, bueno, pois, incluso non creen tanto en ti, polo feito de ser muller, como que non estás tan capacitada para levar a cabo o manexo dunha explotación gandeira. É curioso porque resulta que a maioría das explotacións están a nome de homes e despois quen moxe as vacas, que é de onde se saca, digamos, o rendimento, quen está na sala de muxir é a muller, normalmente. Cada vez hai máis mulleres que por suerte se incorporan digamos, ás gandeirías, animalas a que o fagan, que lles den facilidades, porque a verdad que a muller sigue tendo un papel a veces difícil, porque ten que criar os fillos, a crianza dos fillos sigue estando moitas veces pesa sobre a muller, pero bueno, eso é en todos os sectores. Hoxe viñeron alumnos de Fonteboa e creo que a nosa obriga é transmitirlle que hai algo máis aló do intensivo, é dicir, que a produción ecolóxica que ten cabida tamén no sector gandeiro, que se pode vivir ben perfectamente sin necesidade de cada vez buxir máis vacas, cada vez ter unha produción máis alta. Iso penso que é a nosa labor, que transmitirlle eso, e despois tamén se pode vivir perfectamente do campo. Eso é unha das labores, creo que, máis importantes que temos nós, porque hai un problema no sector gandeiro, e que non temos relevo generacional. Esta visita me parece moi interesante, me parece que Pilar é unha persoa moi interesante, que ao longo da súa traxectoria profesional traballou con distintas razas de animais, con distintos sistemas de produción, e en algún momento, yo explicou moi ben aos alumnos, non? Que estaba aumentando de gando, aumentando a explotación, en algún momento pues, reflexionou e dixo non, eu vou ir cara atrás, vou a disminuir animais, entón é un punto de vista que me parece interesante para que os rapaces, non digo que teñan que aplicar a súa explotación, pero sí que é interesante para que eles pensen que hai máis posibilidades que non sempre medrar, sino aquí pois foron cara atrás, volveron ao ecolóxico e transformaron, pois tamén é válido. No mundo rural, a muller, desde unha historia máis atrás, sempre tuvo un papel segundo. O sea, se ti ibas unha casa cunha granxa tal, un tratante, que síguese facendo a día de hoxe, pois pregúntalle o home da casa, e falle preguntas a él en canto a gastos, recollida de leite, que sea home. Pero logo, quen leva toda a granxa, tal, é a muller. O sea, sempre foi a muller, se ordeñaba a muller, facía as cousas en canto ao gando, o tema do gando tamén a muller, pero logo con que falábase, como que levaba tal a granxa, era home. Pareceume que teñen todo moi ben cuidado,
É un sistema ecolóxico, é distinto ao que estou acostumbrado, pero parece unha ganadería para ver, basicamente, para ver e coñecer. Ao fin e ao cabo, coñecer moitos tipos de manexo de explotacións e plasmar todo o que aprendemos para seguir formándonos e despois emprendernos polo noso camiño.